Que maravillosa fruta é este, o fisalis, tamén chamado alquequenje. Cando está así verde, a súa cápsula está totalmente pechada. Cando lle van madurando os frutos, vaille madurando tamén a cápsula de fora. E cando está así, amarilliño, é cando podemos abrir e está listo para comer. É un pouquiño ácido, pero o seu sabor recórdanos moito a calquera tipo de cítrico. Esta cápsula mantena intacta hasta que o fruto empeza a estar tan maduro que xa empeza como a ter preparadas as sementes. E isto forma parte da evolución da perpetuidade da especie, porque isto fai na planta para evitar que os paxaros ou outros animales coman a froita cando aínda as sementes están inmaduras. Protégea mentras non están ben e cando xa están ben para liberar, fai isto. Entón se empeza a degradar toda a estrutura de fora, e non máis que lle queda como se fora un esqueleto que cada vez é máis poroso. Este sería xa o fruto cas sementes listas, porque xa están secas, e cando se descompón o fruto de todo, queda na máis que así, a estrutura, que é bonitísima, e mantenas así, para que as sementes que están en dentro poidan caer a través da estrutura. Fruto rico, maravilloso e a parte inteligente. Despois dixemos que nós somos a especie evolucionada.